precio público por ensinanzas e actividades educativas, culturais, deportivas e juvenis no referente aos importes relativos ao Conservatorio de Música Municipal. Conselleira de Facenda, de a proposta, por favor. O Pleno Municipal, en sesión celebrada o 4 de abril de 2024, acordou incoar expediente para a modificación do acordo regulador sobre prezos públicos por ensinanzas e actividades educativas, culturais, deportivas e juvenis e tramitar a súa aprobación con antelación previa suficiente á apertura do período de matrícula en actividades para o curso 2024-2025. A tal efecto, iniciouse o expediente administrativo para a modificación do acordo regulador, dende a creación do Conservatorio Municipal de Música para a promoción do ensino municipal de calidade entre a cidadanía, a senda marcada pasa por favorecer o acceso universal ao mesmo. Analizando a boa situación das finanzas municipais posta de manifesto na liquidación dos orzamentos nos últimos anos, conclúese que este é o momento para establecer a gratuidade para cursar estudos no Conservatorio Municipal. Os prezos públicos de imposición potestativa, tal como establece o artigo 41 do texto referido á Lei de Haciendas Locais, poden ter un importe inferior ao custe do servicio cando a entidade considere que existen razóns sociais, benéficas, culturais ou de interese público que aconsellen o contrario. A estes efectos, xa dende o establecemento do precio público actualmente, o Pleno deste Concello considerou que o interese público no fomento das ensinanzas musicais así o aconsellaba, polo que neste momento se trata de dar un paso máis para a reducción dos importes. Vista a memoria económico-financiera, integrada no informe emitido polo xefe de Servicio de Economía e Facenda, na que se justifica o grado de cobertura financiera dos custes correspondentes polos importes propostos polo Pleno Municipal, polo precio público, en base a todo o cal, considerando que a disminución proposta dos importes do prezo público por ensinanzas do Conservatorio de Música non terá consecuencias relevantes sobre o cumprimento dos principios de estabilidade orzamentaria e sostibilidade financiera, propónse a Xunta de Goberno Local por delegación do Pleno, en virtude da delegación das competencias para a modificación do prezo público acordada na sesión plenaria de 28 de abril de 2009, a adopción do seguinte acordo. Modificar o artigo 3 do Acordo Regulador do Prezo Público por ensinanzas e actividades educativas, culturais, deportivas e juvenis no referente aos importes relativos ao Conservatorio Municipal de Música, quedando todos os importes a cero. Publicar o acordo adoptado no tabuleiro de anuncios e no boletín oficial da provincia, de conformidade co disposto polo artigo 45 da Lei 39/2015 de 1 de outubro de procedimento administrativo común das administracións públicas e decir que a modificación do prezo público comenzará a aplicarse unha vez que se realicen as deberditas publicacións, permanecendo en vigor ata a súa modificación ou derogación expresa. Procedemos á votación deste punto, número 4. Votos a favor? Perfecto, pues queda aprobado.